O selado do antigo vertedoiro da Curota culminábase no ano 2003. Tras máis de 20 anos, estas 6 hectáreas de monte que deberían estar xa rexeneradas atópanse en estado de abandono, tal e como denuncia a Comunidade de Montes de Santa Cruz. Tras o roubo dos portais, a parcela quedou aberta, posto que tamén falta boa parte do valado perimetral, co que moitos aproveitan para depositar ali todo tipo de residuos. Pero nós o que estamos é contratando unha empresa que nos veña a retirar día tras día eses vertidos, porque senón isto sería un escándalo. As imágenes que hai ahora mismo, que se poden ver ahora mismo, son poucas, pero se deixamos ir isto, estamos continuamente vigilantes de que a xente cheja aquí porque ten acceso ao interior do basureiro e todos os días cheja xente con remorques e furgonetas e os seus propios coches cargados de escombro, lixo, plantas e todo o que poden. E iso non queremos novamente para o espacio este que deberá estar totalmente regenerado despois de tantos anos. Tamén é frecuente o tránsito de motos e quads que erosionan o terreo, favorecendo o arrastre de terra. Dende a Comunidade de Montes xa teñen requirido en varias ocasións os concellos da Pobra e Ribeira para que cumpran co convenio suscrito no seu día coa Xunta, que obrigaba as administracións locais ao correcto mantemento dos terreos. No 2001 se fai un contrato cos concellos onde os concellos son os responsables. E así yo comuniquei ao Concello da Puebla no seu momento e ao Concello de Ribeira. Pero hasta ahora non temos notificación ningúns. Estamos en esta situación porque se incumple ese contrato que teñen firmado ca propia administración. Se notificaron varias veces aos dos concellos por entrada no rexistro e bueno, este é un espacio que está aquí morto, non ten actividade ninguna. De non ser así, reclaman que se reverta a propiedade aos veciños para unha mellor xestión deste monte comunal.